Centos de persoas participaron na mañá do 19 de outubro na quinta edición da Carreira Popular Concello de Ames, que este ano celebrouse nos arredores do Pazo da Peregrina de Bertamiráns. Un ano máis superouse o número de participantes respecto á edición anterior, e nesta ocasión alcanzáronse as 1.400 persoas, entre aficionados e deportistas, cunha cifra que é o récord de participación en toda a historia desta proba deportiva. Aos deportistas hai que sumarlles os centos de persoas que asistiron como público a esta consolidada cita do atletismo. O alcalde de Ames, Santiago Amor, o vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, o delegado do Goberno en Galicia, Samuel Juárez, o alcalde do Concello de Santiago, Agustín Hernández, cortaron a cinta inaugural coa que se daba comezo á 15ª edición desta proba. E tamén participaron na carreira. Pues a verdade que circuito moi bonito, xa fixer esta carreira hai 3 anos, pero bueno, era diferente, era máis corta e isto pasas por sitios moi bonitos e dá gusto máis ver que cada vez hai máis xente correndo, a xente está máis en forma e nos juntamos máis xente en isto. Eu recomendo a todo o mundo que dedique o domingo a facer un pouco de deporte, unha das moitísimas carreras populares que hai, por exemplo, esta de Ames. Unha das novidades deste ano foi o aumento da distancia na proba absoluta, pasando dos 8.000 aos 10.170 metros, que transcorreron íntegramente por superficie asfaltada. Esta competición iniciouse ás 10:45 horas e nela participaron preto de 500 atletas das categorías xuvenil, júnior, sénior e veteráns. É dicir, os nacidos no ano 1998 e anteriores. Todos estes deportistas tiveron que percorrer un itinerario que saíu do núcleo urbano de Bertamiráns cara ao lugar de Covas e a continuación estendeuse ata a aldea de Capeáns. Xa na Rúa da Rosaleda, os corredores dirixíronse cara á avenida de Maía para chegar posteriormente ao paseo fluvial. De seguido tiveron que ir polo vieiro próximo a Ortoño, Punxeiras Altas, ata chegar a Sisalde. O retorno realizárono pola mesma vía secundaria ata chegar novamente ao paseo fluvial, antes de finalizar no Pazo da Peregrina. Tras percorrer estos máis de 10 kilómetros, presentouse na liña de meta en primeiro lugar o atleta independente Adekader Bouguerrut, parando o crono en 33:32. A case 20 segundos en segundo lugar Ernesto Buceta e inmediatamente despois o atleta da Sociedade Ginástica de Pontevedra, Juan Pablo Fernández. Estes tres atletas formarían o podio na categoría absoluta masculina. Hola, buenos días. Soy mi amo Kader Bouguerrut y estamos aquí en la Carrera Popular de Ames. Para mí es la primera vez que participo aquí. Me gustó mucho el recorrido, es un recorrido muy bueno. Con un poco de cuestas, pero vamos, ha ido muy rápido, hizo un buen tiempo y hoy hicimos una carrera muy buena y también la carrera estaba muy bien organizada y también la gente, el ambiente es muy bueno aquí y gracias a todos. En canto ás mulleres absolutas, a primeira en chegar á meta foi Mariela Mallo do Club Atletismo Sar, sendo acompañada no pódium por María Mareque. En xuvenil júnior o vencedor sería Anxo Lema do Olímpico de Vedra. En mulleres a primeira promesa sénior foi Saila Muñiz e na categoría xuvenil júnior Nuria Rodríguez. En canto ás categorías de veteráns, os vencedores foron Ángel Maceiras en Veteráns 1, José Suárez en Veteráns 2, Ramiro Pérez en Veteráns 3, Raquel Armesto, Veteráns 4 e Mariña Fernández en Veteráns 5. Ás 12 horas, tras a competición absoluta, realizáronse as probas da categoría Pitufo, nados no ano 2010 e posteriores, que correron unha distancia de 200 metros.
A esta seguíronlle os prebenxamíns 350 metros. Estas carreiras son sempre moi vistosas e gozan do agrado de pais e espectadores. Numerosa participación nas categorías seguintes. Case 100 benxamíns entre nenos e nenas tiveron que percorrer unha distancia de 1000 metros. O primeiro en chegar foi o atleta do Club Atletismo Estrada, Sergio Pazos, seguido de Brais Picón do Noitebra e Telmo Barros. Ao mesmo tempo chegaba a primeira muller, Sonia Rivadulla, que se levaría o triunfo na categoría feminina, seguida de Carmen Juanatei e Paula Rodríguez. Non menos numerosa foi a participación na categoría Levín, con 70 nenos e 47 nenas na liña de saída. Tras percorrer a mesma distancia que os benxamíns, triplete para os atletas do Club Millarraio, Daniel Mato, Pablo Díaz e Efrén Canal, coparían o podio. En mulleres, novamente triunfo para unha representante do Millarraio, Degnes María Mato, seguida por dúas atletas do Dester Triatlón, Laura Martínez e Marta Budiño. 2000 metros era a distancia establecida para os atletas infantiles, que nun número próximo ao centenar tomaron a saída ás 12:30 horas. Diego Alonso, Iván Salgado e David Álvarez foron os tres primeiros. Mentres que Claudia Fernández e Clara Rivadulla serían as que subirían ao podio en mulleres. Finalmente deuse a saída á última carreira programada, a de cadetes homes e mulleres, sobre unha distancia de 2.800 metros. Pablo Monteagudo foi o vencedor en homes e Andrea Cancela en mulleres. En total, máis de 900 participantes nestas probas de menores, feito que indica o bo traballo que se está a facer dende a base do deporte no concello. Compre destacar que este ano tamén houbo premios para os tres mellores atletas amienses que participaron na proba absoluta. Deste xeito, os primeiros clasificados foron Juan Pablo Fernández e Mariela Mayo. Na segunda posición quedaron Alberto Carril e María Mareque e terceiros foron Nemesio Fernández e Saila Muñiz. Coa entrega de premios por parte das autoridades presentes, rematou esta exitosa proba pertencente ao segundo circuito de carreiras populares de Deputación da Coruña, que rematará en Negreira o próximo mes de novembro. Bueno, pois estamos moi contentos no Concello de Ames por esta masiva participación nesta 15ª edición da Carreira Pedestre Concello de Ames. Eu creo que o éxito e a consolidación desta proba está asegurado. O día nos acompañou e, bueno, agradecer dende a Federación Galega de Atletismo, Protección Civil de Santiago, todas as casas colaboradoras, todo o persoal técnico do Concello da área de deportes, pois que fixeron posible que hoxe Bertamiráns, que hoxe o Concello de Ames, pois se celebrara a gran festa do atletismo en Galicia, non? Hola, boas tardes. Chamo-me Marinela Mayo Camaño, pertenezco ao Club Atletismo SAR. Esta é a miña segunda participación na Carreira Popular de Ames. Foi un novo recorrido este ano, non o conocía, pero bueno, como son atleta local, vivo aquí, pois xa o estuve recorrendo esta semana, un recorrido moi chulo, moi llano, moi levadeiro a hora de facer. Animaríavos a todos para que para o ano, os que non conocedes Ames, pois que veñades participar. Merecerá a pena. Gracias.
Monte